Ola, eu chámome Diego González Pérez e benvidas e benvidos ao meu podcast, unha pequena viaxe polo pensamento e polo mundo de Ramón Otero Pedrallo. Hoxe quero falarvos de todo un pouco, da terra que pisamos, da memoria que herdamos e da palabra que nos une. Ramón Otero Pedrallo non foi só un escritor, foi un xeógrafo da alma galega. El víase coma un camiñante. Andaba aos montes, coñecía os nomes das pedras, das fontes, das aldeas pequenas esquecidas nos mapas. Para el, Galicia non era só un lugar, era unha identidade feita de paisaxe e de xente. Dicía que a paisaxe galega fala se a sabes escoitar. Eu creo que aínda fala, nos regatos, nas corredoiras, nas leiras vellas. Só temos que facer silencio e escoitar. Na súa obra tamén recolleu as historias da nosa xente. Contos, lendas, refráns, palabras que se dicían na lareira e que pasaban de xeración en xeración. Porque Otero entendía que a historia non está só nos libros, está tamén na voz dos avós, nas cantigas das festas, nos nomes das cousas. Esa é a nosa verdadeira enciclopedia popular. Se Otero vivise hoxe, falaría da sostibilidade, pero con outras palabras. Falaría do respeto pola terra, pola auga, polos ciclos naturais. En tempos de cambio climático, temos moito que aprender da súa visión. Vivirmos máis apegados ao territorio, coidando o que nos rodea, entendendo que non somos donos da natureza, senón parte dela. Remato este podcast cunha reflexión. Otero Pedrallo ensinounos a mirar, a escoitar e a lembrar, pero tamén a falar ben, con paixón, con sentido. A palabra é o noso maior patrimonio. E hoxe, cun simple podcast, podemos facer que siga viva. Gracias por escoitarme. Se queredes coñecer máis sobre Ramón Otero Pedrallo, colle un libro del. Ou, mellor aínda, sae a camiñar por Galicia, porque todo está escrito na terra.